Foron moitas as queixas recibidas polos alcaldes de Outes e de Noia tras a paralización das obras en Ponte Nafonso, que non se retomaron despois das vacacións do Nadal. O motivo é a introdución dun modificado no proxecto que precisa da autorización de patrimonio. Dende as vacacións do Nadal non se retomaron as obras e, ante esta situación da que tamén houbo queixas por parte dos veciños, evidentemente, posto que o paso está cortado tanto para vehículos como para peóns, non o que fixemos foi, dende hai tempo, porque estamos facendo seguimento a esta obra, poñernos en contacto coa Consellería, e o que se nos indica que están pendente dunha modificación do proxecto, de aprobacións por parte de Patrimonio, vinculado a distintos aspectos da obra, non? Ambos os dous rexedores entenden que a obra ten que facerse coas máximas garantías tanto dende o punto de vista patrimonial como da seguridade viaria, pero exixen axilizar os traballos tras máis de medio ano coa ponte pechada. Xa levamos máis de medio ano coa ponte cortada e con, por tanto, unha vía que é de comunicación entre as dúas pontes, a Ponte Nafonso de Noia e a Ponte Nafonso de Outes, e non pode tardar moito máis. Na Consellería parece que indicaron esta mesma semana que se retomarán as obras en cuestións de 3-4 semanas, agardamos que sexa así. Ademais de solicitar que se retomen as obras, dende os concellos instan a Xunta tamén a actuar na estrada autonómica AC-196 que comunica as súas pontes. O incremento do tráfico nesta vía provocou un avanzado deterioro do firme. É necesidade de actuar xa na AC-196, a estrada que é de titularidade autonómica que comunica efectivamente as dúas pontes, o Concello de Outes e o Concello de Noia pola Ponte Nafonso, posto que en particular pola banda de Outes está absolutamente destrozada. Eso evidentemente débese tamén a que hai un tráfico cada vez máis importante pola mesma e, por tanto, hai que actuar dunha vez, non? Eu creo que a Consellería debe ser sensible a estas cuestións e debe, asumir as súas responsabilidades e as súas competencias.